que seguimos traballando e vamos a tratar de buscar solucións a que Madrid, digamos, Ministerio de Industria, aporte fórmulas para facer un seguimento do decreto do carbón en Galicia. Eu creo que as movilizacións ciudadanas, a inquedanza dos sectores empresariales, a inquedanza dos concellos, ten que conseguir, estamos conseguindo entre todos, unha alta permeabilidade na conversación co Ministerio. Personalmente, co Ministro, eu, con todos os elementos que compoñen o Ministerio de Industria, estamos traballando buscando fórmulas que analicen cal é o impacto dese decreto do carbón en Galicia e que vexamos como podemos medir en que situación estaban as térmicas antes de entrar o decreto, como vai incidindo e, a partir de aí, que medidas compensatorias podemos poñer en marcha para garantizar solamente, como digamos, un fondo no que se incide de maneira moi importante, podamos buscar elementos de compensación aos sectores subsidiarios, camioneiros, subcontratistas, e se non incidira, pois non habría que tocarlle nada. Analizar isto durante os próximos 6 meses é o objetivo no que estamos traballando e esperamos que ao largo desta semana podamos ter información polo menos da demanda que estamos facendo no Ministerio, esperemos que tamén de algún tipo de... Normal é que esta Comisión de Traballo vamos como estamos antes do decreto do carbón. Como incide nos seguintes 6 meses nas empresas térmicas o decreto do carbón? Creemos un fondo de garantía para analizar eses 6 meses se hai que tirar del e ao cabo dos 6 meses se realmente este decreto. O Ministerio dice que non. As empresas dicen que sí. Influye moito na produción das térmicas, habrá que buscar as medidas compensatorias adecuadas. Digamos, garanticemos durante 6 meses que hai un colchón que se hai que tirar dil usamos, pero, sobre todo, garanticemos por parte do Ministerio e garanticemos por parte das empresas que, se non influye na produción cando xa ese acopio de carbón nacional este consumido, se non, digamos, influye, as empresas teñen que aguantar e tirar. E se influye, o Ministerio ten que chegar con medidas compensatorias para axudar. Queremos reflexar con absoluta claridade a postura do Partido Socialista de Galicia, que, contrariamente ao que está plantexando o Goberno, pois parece que poden haber dudas. Ayer salía un artículo que publicaba o noso voceiro en Sanidade que o reflexa magníficamente. En Galicia, xenéricos sí, catálogo non. Se alguén está defendendo o consumo de xenéricos na sanidade en todo o Estado é o Partido Socialista. As comunidades que defenden os consumos de xenéricos, a primeira delas é Andalucía con un 30%. E nós, dende a visión socialista, ir a unha política de incentivación de consumo de xenéricos é o obxectivo por o que estamos traballando dende fai moitos anos. O Goberno non presenta unha lei para o consumo de xenéricos, lle pido só que a lean. O Goberno presenta un novo catálogo de medicamentos para Galicia, rompendo a caixa única dos medicamentos de toda España, rompendo, para que nos entenda a xente, o listado de medicamentos que entran na Seguridade Social de maneira homoxénea en toda España. É dicir, en este momento, un ciudadano, sexa andaluz, catalán, vasco ou galego, ten dereito a un catálogo de medicamentos que podemos consumir todos. Se ven a lei que acaban de plantexar eles, en ningún momento fala de consumo de genéricos. En ningún momento. Fala de un novo catálogo para ordenar o modelo e o listado de medicamentos que entran na Seguridade Social. Eso, para empezar, é ilegal. Para empezar, é ilegal. Non o poden facer. Pero, inda que o puderan facer legalmente, é un ataque aos dereitos farmacéuticos deste país. Non pode ser que un ciudadano de Barco de Valdeorras teña menos dereitos farmacéuticos que un ciudadano de Ponferrada que está a 30 kilómetros. Non pode ser. E pedimos ao Goberno do Feijóo que non recorte os dereitos e que non deixe os galegos e as galegas en inferioridade
co resto de España. Porque a parte de inconstitucional é restarlle dereitos. É un tema menor? Non é un tema menor. Empezamos reducindo libros, seguimos reducindo comedores escolares, reducimos medicamentos, e no fondo o que estamos é atacando un sistema de benestar e un modelo de país. Insisto, é que vos defendedes as industrias. Non, non. Nós defendemos os pensionistas e os enfermos deste país. Quen está atacando os dereitos son eles, Feijóo e o Partido Popular. De maneira que nós o que lle plantexamos é, oiga, cando vostede queira traballar en un plan de consumo de genéricos aquí, nos sentamos mañá mesmo, ten o apoio completo do Partido Socialista.